O auxe desta modalidade deportiva en toda Galicia levou a Rianxo a organizar o primeiro triatlón popular Concello de Rianxo. O primeiro de moitos, posto que a intención do Concello é darlle continuidade á proba e potenciar a escola municipal nesta categoría. E que despois deste triatlón, como se está facendo con algunhas outras probas deportivas que tamén se iniciaron ao longo destes anos, pois continúen e sigan desenvolvéndose no que é o calendario. Estou pensando en carreiras, estou pensando en competicións de kayak, estou pensando tamén en varios campeonatos que ao longo destes últimos anos tuveron a súa primeira edición e onde ao longo do tempo vemos como se consolidan e, sobre todo, que máis importante, que esa escola municipal de triatlón continúa a súa andaina, ese xerme de futuros triatletas se siga desenvolvendo e que en algún momento eses alumnos hoxe sexan tamén competidores. O número de inscritos non está nada mal, sobre todo tratándose da primeira proba no Concello rianxeiro. Máis de 130 deportistas tomarán parte na competición, que conta co respaldo da Federación Galega de Triatlón. Vai ser a distancia sprint, unha distancia que supón 750 metros de natación, 20 km en bicicleta e 5 km de carrera a pie, con inicio no Porto de Rianxo e Praza de Castelao. Comenzaremos cunha natación nas inmediacións do Porto de Rianxo, 750 metros. Despois comezará o sector ciclista na transición, que estará situada tamén no Porto de Rianxo. E comezaremos os 20 km que estarán divididos en 4 voltas. Saliremos pola estrada de Tanxil, cara a estrada Bella de Catoira, ata a altura de Brión, onde daremos a volta e volveremos ao punto de orixe, o Porto, en 4 voltas, como vos comentei, polo que vai ser unha proba moi fácil de seguir para os espectadores sin moverse das inmediacións do Porto. Despois que finalizamos o ciclismo e faremos os 5 km de carreira a pé que está pensada a 3 voltas, comezando no Porto e con meta na Praza de Castelao. Dende a organización animan os rianxeiros a achegarse ata as inmediacións do Porto para seguir a proba pola vistosidade do circuito.